Mavi, a maleta viaxeira contra a violencia de xénero, comezou a percorrer a provincia o ano pasado a través da subdelegación do Goberno en Pontevedra. A boa acollida da primeira edición fai que agora as maletas se multipliquen. En total, 5 equipaxes cargadas de libros feministas. Unha delas xa comezou o seu percorrido cunha primeira parada no Grove. Tiñamos unha longa lista de peticións e veíamos que, tal e como tiñamos estructurada a Mavi, chegaba con moito retraso e era pouco flexible, pouco dinámica. Entón decidimos facer 5 novas maletas viaxeiras un pouco máis pequenas e a primeira, que o primer concello que vai recibir, pois é o Concello do Grove. A maleta viaxeira leva no seu interior 10 publicacións feministas. No Grove vai facer parada durante os vindeiros meses para que toda a veciñanza poida ler os libros que se agochan no seu interior. Esta maleta está cargada de historias, está cargada de experiencias, pero sobre todo quere estar cargada de igualdade e de sensibilidade contra a violencia machista e a violencia de xénero. Está conformada por 10 obras e que aquí no Grove vamos a ter a disposición de todas as veciñas e veciños da nosa vila na biblioteca para o empréstito e para facer uso. Coa posta en circulación das 5 maletas viaxeiras, a subdelegación está a divulgar preto de 80 títulos feministas, un xeito de achegar a igualdade aos diferentes municipios da provincia. Son unha serie de libros que profundizan nos roles propios, históricamente propios das mulleres, para romper con estereotipos, pero tamén na violencia sexual, tamén na violencia machista en xeral, en todo aquelo, e incluso hai textos maravillosos de mulleres que conseguiron sair do inferno do que é a trata, que é a forma máis repugnante, non? de violencia sexual, de violencia contra as mulleres. A boa acollida deste proxecto vai máis alá das fronteiras da provincia de Pontevedra. As outras 3 subdelegacións do Goberno en Galicia tamén toman como súa esta iniciativa, creando as súas propias maletas viaxeiras.